Que tal, como están? Benvidos. Neste luns imos rematar coas tertulias dedicadas ao Obradoiro por esta temporada. Hoxe temos aos convidados habituais, os que comezaron nestas tertulias, aínda que nos faltanos Jacobo Reis, xornalista e autor dese blog El Obra tiene historia, que, por certo, acaba de publicar unha última entrada que se chama Los colores del Obradoiro, que lles recomendamos, mandamoslle tamén un saúdo, e quedome aquí na mesa de despedida con outros dous habituais, con Mozan, que volta despois tamén dunha temporada sen poder vir. Mozan, que é o coordinador das categorías base do Obradoiro. Benvido de novo. Moitas gracias. E temos a Cristina Guillén, xornalista del Correo Gallego, que leva toda a temporada seguindo a trayectoria do Obradoiro. Cristina, benvida. Hola, boas tardes. Comezamos, se vos parece, antes de adentrarnos así a comentar o que foi a temporada e que nos agardará agora no futuro, imos ver un vídeo así a modo de despedida e de motivación un pouco.
Pois acabousemos esta temporada con esa clasificación pro playoff, eses dous partidos que se xogaron contra o Real Madrid, algo que a principios de temporada era impensable, e non sei como vos quedades agora. Dá un pouco de pena que remate, por exemplo, os xogadores dáballes un pouco de tristeza, tamén Moncho, porque se desfai ese grupo. A ti, Mozan? Hombre, non, a verdade é que dicir que, bueno, teñen moi ben ganadas as vacacións, non? Dende o primeiro ata o último, non? Nós como espectadores, pois, obviamente, despois da tempada que hemos podido vivir, gustaríanos, non? Pois, cada 15 días voltar a disfrutar do Obradoiro, non? Pero ahora, nestes momentos, é tempo de saborear a gran campaña e, obviamente, eles son os artífices da mesma e os primeiros que teñen dereito a, bueno, a saborearla, a descansar e a valorarla, non? Porque quizáis a valoremos máis agora que no preciso momento no que o Obradoiro, bueno, pues se clasificou para o playoff, disputou encontros contra o Madrid. Penso que isto é cuestión, ahora de, co discurrir do tempo, valorar realmente a gran campaña, non? Ti, Cristina, como te quedas con este final de temporada? A mí sí que me da pena, egoístamente, porque este momento do verán é o que menos me gusta de calquera campaña, porque o máis latoso por ter que seguir as informacións. Prefiro a rutina da competición, de saber máis ou menos o que tens que facer cada día, eso de modo egoísta. E dame pena tamén porque, bueno, este grupo fixeron, ademais, prácticamente cada xornada batían un rexistro, non? Conseguían, tanto a modo particular como individual de cada xogador como colectivo, non? Batían récords. Foi a máis completamente, bueno, pues, con a explosión final de meterse neses playoff. Sei que va a ser un grupo que imos recordar durante moitísimo tempo, senón, ojalá me equivoque o que venses a fago mesmo, pero creo que vamos a recordar durante moitísimo tempo e va a ser difícil volver a confeccionar un bloque que funcione tamén desde o primeiro momento, non? Entonces, bueno, dá pena, pero bueno, é a lei de vida tamén, non? Que tiña para ti, Mozan, de especial este grupo? Como decía tamén Moncho a semana pasada que o entrevistaba aquí, tamén falaba con un pouco de tristura, porque sabe que é un grupo irrepetible, non sabemos o que virá despois, como di Cristina Ogallá, pois que fora igual ou mellor, pero non o sabemos. Que tiña de especial o equipo e o grupo humano? Home, a verdade é que eu son dos que destas 3 últimas tempadas teñen na súa memoria, no seu corazoncito grabado moitas situacións dos diferentes equipos, non? Dos diferentes grupos, dende o ano da Lef ata, evidentemente, esta derradeira tempada, non? O que si é verdade é que eu creo que hai moitos puntos en común en todos estes equipos, non? Os 3 equipos destas últimas tempadas estaban formados por extraordinarios profesionales, non? Eso é premisa fundamental no Obradoiro, por grandes traballadores. Eu entendo que por xente que dende un principio se comprometeu ao 100% con o clube, non? Entón, nese senso, non encontro moitas diferencias neste grupo. A grandísima diferencia pois radica obviamente nos resultados, non? Este equipo, pois dende o principio, conseguiu grandísimos resultados, non? Pero é que, se faz así unha retrospectiva, o da tempada pasada, pois tamén foi extraordinario, non? A campaña que se fixo, o grupo que había, non? A verdade é que a mí me costa moitísimo traballo dicir que ten este grupo de especial. É diferente como cada grupo, bueno, eu teño grandísimos recordos dos 3 últimos equipos do Obradoiro, non? Para ti, Cristina, que foi o máis especial? Por que esa pena de que se perda ese grupo? A modo bueno, pues do día a día, do carácter, bueno, dese bo rollo, que tamén dicía o presidente moitas veces que había no vestuario, supoño que coñece máis Mozan que está no día a día con eles. O que ten de especial, eu creo que tanto Mateo, José Luis Mateo, director xeral, como Moncho dicían estes días, non? Unha das principais claves é que o grupo prácticamente en outubro era un equipo dese de mayúsculas que sempre falaban Pepo Hernández, non? Que vimos que se estaba pois, moi ben consultado. Eso nos equipos de Moncho, da que soe un pouco a San Benito, sí que é verdad que costa, non? A Rafa sí lle costou un pouco, non? E os bases é normal que lle coste un pouco máis. Pero sí vimos que estaba perfectamente, o que estaban moi ben acoplado, xogaban moi ben, esa mecanización que teñen os sistemas estaba ben construída. E a partir chegaron pronto as vitorias, non? Que noutras, bueno, ano pasado costou un poquinho máis arrancar. Eu creo que sí que foi unha clave, non? Que, bueno, pues que se vían, saben, foron crecendo pues, como colectivo todos prácticamente a par, non? Incluso Pavel, que chegou máis tarde, tamén, pois fixo ese esforzo tamén, e tamén non foi unha peza que estivese desaxustada, non? Tamén acoplou perfectamente. Eu creo que
polo que dicían eles, un pouco vendo tamén a perspectiva, pois eu creo que sí que foi clave esta tempada. E como dicías antes, Mozan, que estivo aí bastante no día a día, nos adestramentos, e como di Cristina, acopláronse moi pronto neste ano o equipo? Sí, se acoplaron, hai moitísimo traballo para conquerir que o equipo sexa precisamente eso dende o máis cedo posible da tempada, non? Pero tamén é verdade que eu me lembro da tempada de Lev, do ascenso, o equipo, si, creo que as 12 primeiras xornadas conseguiu victorias, non? E xogando moi ben, non? A calidade que tiña ese plantel con respecto a Lev era abismal, Bueno, eu dixen no seu momento, no seu día, non? Naquela tempada, a miña sensación era que non, Obradoiro non era o favorito número 1, non? Para conquerir o ascenso. Estaba de por medio un Murcia, que tenía un extraordinario equipo, Burgos, se non me lembro mal, non? E dende o principio, pois, Obradoiro creo que sobrepasou nese sentido un pouco as expectativas, non? E se é verdade que este ano, pois, dende o arranque da tempada, pois, o equipo xa estaba moi ben acoplado, moi ben ensamblado, non? Pero, bueno, repito, eso levou moitísimo traballo. E tamén, a hora de fichar xogadores e demais, tamén teñen moi presente, moi en conta, a capacidade que teñen de asimilación, de entender, bueno, pois, o xogo máis ou menos complejo no senso de que son moitísimas cousas que teñen que aprender, non? Todo eso se sabe previamente, se fala con diferentes adestradores, dos xogadores e demais, non? Pero, bueno, si é verdade que, bueno, dende o principio o grupo funcionou perfectamente, non? Tamén é certo que, bueno, os resultados te van reforzando o teu traballo, e a tua autoestima é completamente distinta, non? A mí pareceme básico estes días que, bueno, pues para facer un traballo que fixemos no periódico de ir vendo por xornada a xornada que siga conquerindo, pues tuve que volver a repasar casi prácticamente todos os partidos, non? Si recordo, bueno, non tiña o concepto agora mesmo, pero si é verdade que falábamos nas primeiras jornadas da bella guardia e dos que chegaban, parecía que facíamos a distinción. E ao final vimos que era necesario que esa bella guarda dese o primeiro paso adiante para levar a todos detrás, non? Xogadores que ahora mesmo, ao final de temporada non teñan tanto protagonismo como o propio Oriol, chegou a ser tamén estar no 5 ideal da xornada e a estar destacado. Andrés tamén fixo un traballo bestial, tanto na cancha como no día a día dos entrenamentos, porque os que puden ver eu con Salá tiño unha paciencia tamén de segundo moncho na pista, non? Entonces, haber elixido a base dos xogadores os que se ian quedar, os que se puderon quedar económicamente tamén, pois eu creo que tamén foi clave para o que se conseguiu despois, no? De acoplar a todos e que non houvese as diferencias que ao principio sí que parecía que estábamos a poñer desde fora, seguro que desde dentro non, pero desde fora sí as poñíamos. Home, que nos berraba Moncho sempre por facer a distinción. Agora xa estará contento porque acabamos falando de grupo, de familia. É que é verdade, non? É o que conseguiron, non? Non había por que facer distincións, non? O que si é verdade, o que condicionou un pouco a pretempada do Obradoiro as primeiras jornadas son, efectivamente, non? Pois Bendiguar estaba lesionado, Robbie Hamel 3/4 partes do mismo, eso sí entendo que foi o que pudo condicionar un poquito o traballo do Obradoiro e por aí é por onde podes facer a distinción, non? Pero polo demais, eu penso que desde o principio, bueno, pois todos a una e francamente, bueno, pois responderon a perfección ao que se lles pedía, non? Falabas, Cristina, de Salá, que foi xogador revelación, e preguntaba yo outro día a Moncho como foi ese traballo con Salá, porque era un pouco un diamante en bruto. Decía Moncho que era fácil pulir un diamante cando tiña ganas de ser pulido. Vos como vestes a este xogador? Que ademais, como ti apuntabas, el dicíame hai pouco nunha entrevista que unha das súas claves fora Andrés, que xogar con Andrés que lle facía as cousas moi fáciles para ele. Vos como vistes a Salá? Hombre, quen te ha visto e quen te ve, non? Sería o resumen de Salá, non? Eu non o coñecía, non? Había visto xogar algún partido na Olimpiada e a verdade é que, bueno, pois eso, non? Si ves ao Salá que ha rematado a tempada co Obradoiro, ves ao Salá que chegou ao equipo santiagués e non ten absolutamente nada que ver, non? Efectivamente, dende o principio traballou moi duro, pero tamén é certo que hai un traballo de todo o corpo técnico extraordinario, non? Porque a mellor de Salá é técnica, é táctica, é física, é mental, en todos os sentidos, non? Entón, aí, bueno, pois, o corpo técnico confiou en el desde un principio, cando seguramente moi pouquita xente
despois de ver xogar a Salán, como xoga, ese estilo de xogo, hubiese confiado, e aquí se fixo, non? Se confiou en él, eu penso que eran conscientes do traballo que iban a facer, tiñan moita confianza, e, bueno, os resultados, pois, saltan á vista, non? Repito, Salán quen te ha visto e Salán quen te ve, non? Sí. Pero parece que está agradecido tamén por eso, ele debe ser consciente, porque nós temos fotos no correo do último partido, dos abrazos que se dá co corpo técnico, e se nota que son abrazos de corazón, sí. Bueno, ele sae así bastante emotivo para todo, bastante, bueno, cariñoso así, pero se ve que son de gratitude, eu creo que nese sentido, sí tamén debe, supoño que para vos, que estabas con el todo o día, tamén é reconfortante ver que este xogador que ahora pues, chegará a Madrid, chegará máis alto, pues decir, pues mira, sabe o que se fixo aquí con él e que tivemos paciencia, que, bueno, o que confiamos nel, non? Eso tamén debe de aliviar, non? Todo o traballo que se fixo. E seguro que no Madrid se vai acordar moito do Obradoiro. Algúnha vez ainda fará algunha chamadiña para... Hombre, seguro, non? Si ten algún momento de baixón, ainda de chamar aquí o Obradoiro para que lle den un pouco de ánimo. Pois, hombre, aquí a verdade é que ha Hombre, estado... seguro que non vai estar tamén como aquí, eh? No, Sí, seguro. aquí ha estado como no paraíso, non? A verdade é que... E eu estou de acordo no que di Cristina, non? Dende se lle observa perfectamente que é un xogador, unha persoa agradecida, non? Durante os adestramentos, moitísimas veces cando Moncho e o resto dos técnicos lle transmiten algo, a verdade é que ves que o está captando e no fondo está agradecido, non? A frase que se comenta, non sei se o público xigantes, de que lle dixo Moncho e o que lle contestou, non sei se a sabedes, Sí. no, de que Moncho lle estaba berrando e que lle dixo, mira, berroche, pero que sepas que despois da tua nai e da tua moza son que máis te que dixo, non, mister, ti é o primeiro. Non sei se é verdade, non, que non estaba ali, pero tamén di moito del, non? Pero hai moitísimas veces que lle ves que efectivamente, non, cando lle fan correccións, cando o guían non hacia o que ten que facer, o ves nos ollos, na súa mirada, que é agradecido, que o está captando o mensaje, pero que además está dicindo, pois, hombre, pois sí, pois moitísimas gracias, non? Porque me estades facendo un xogador o máis completo posible de baloncesto, non? Sí. Bueno, pois Sala Meiri, que foi xogador revelación oficialmente, pero para vos houbo algunha revelación particular? Nathan, ti tiveches así algún que dixeras, mira este, non me parecía que ia a ser así, ou... Te vou a responder o que sinto de verdade, non? Cando o equipo revelación da tempada é o Obradoiro, eu penso que é consecuencia de que ha habido moitas pequenas revelacións dentro do grupo, non? A mí me ha sorprendido o rendimiento dende o primeiro ata o último xogador de Obradoiro, non? Eu tiña moita confianza neles cando comezou a tempada, son extraordinarios profesionales, extraordinarios xogadores, pero que chegaran no xogo ese nivel de complicidade do que falábamos antes, e como consecuencia deso, dos resultados obtenidos, entón, para mí a revelación han sido dende o primeiro xogador ata o derradeiro xogador, e consecuencia deso, o Obradoiro é o equipo de revelación, sin ninguna dúbida, de tempada, non? Todo o conxunto, entón, para ti. Esta persona ahora incluído Iñaki, porque creo que en 2 meses, ou creo que foron 2 meses, ¿no? Que estivo aquí, eu creo que ademais de cañarse ao cobro técnico, porque quedou encantado con él, tamén se cañou a afición, porque foi un xogador que desde o primeiro momento que se sentou a falar connosco, a prensa incluso, esas gañas que transmitía, dicir que tiña os xogadores do Obradoiro incluso no Supermanager, eu creo que tamén nos gañou a todos, non? O sea, que desde o primeiro hasta Hop, bueno, a mi Hop se me tiña gañado de antes, pero eu creo que moi subiñada atrás. Eu creo que todos nese sentido foron, bueno, pues souberon pues sacar a súa parcela de protagonismo dentro do equipo, incluso Rafa, que ao principio estaba tan cuestionado, eu creo que Rafa tamén que empezou o que acabou, rematou moi ben a tempada, pues tamén o salto foi abismal, non como xogador, que seguro que se estaba formado, sino, bueno, do que tiña que facer dentro deste Obradoiro, non? Eu creo que todo o mundo, bueno, pues creceu moito este ano, Ademais, recordamos que Rafa fixo a pretemporada noutro posto, pola ausencia de Pavel, era, non? Sí, o que sucede é que acontece no Obradoiro que no momento que estás dentro do clube e do equipo, rapidamente tens que adquirir ese espírito donde o realmente importante, o máis fundamental é precisamente eso, non? O bloque, o equipo. Entón, todos os xogadores están dispuestos a sacrificar moitísimos aspectos en beneficio do grupo, non? Entón Rafa neses momentos lle tocou bailar ca máis fea nese sentido, pero despois ao largo da tempada se nas circunstancias nas que todo o mundo, bueno, pois ten que deixar un poquito ao lado os seus obxectivos e depositarlos para o ben do equipo, non? Entón o Obradoiro nese sentido é unha maravilla, é unha familia, é un bloque, bueno, con uns valores tremendos, non?
Bueno, e agora queda preguntarse agora que? Estamos falando moito de que o listón quedou tan alto que a ver que é o que vai pasar na temporada que ven. Non sei como vedes, que expectativas de futuro hai para vos. Poderase superar ou polo menos vivir así unha temporada tranquiliña e divertida ou volveremos sufrir? Ojalá me confunda, pero son dos que creen que van pasar moitas tempadas hasta que voltamos a vivir unha como esta derradeira, non? A realidade do Obradoiro é un éxito terrible, estar na Liga Endesa, tempada así e tempada tamén. E ten un grandísimo mérito, o consiga na jornada 26 ou na derradeira e no derradeiro minuto, non? Eu penso que estamos máis, entre comillas, condenados a que a tempada, hai dos tempadas, sexa o máis parecido posible ao que nos espera no futuro que a derradeira, non? Ese é o objetivo do Obradoiro, non? Cada tempada, por circunstancias, pois hai menos dinero para facer o equipo, para facer a plantilla, e, bueno, pero que, bueno, que esa é a realidade, non? É que me sorprende un pouco, a veces, que a xente empeza a facer cábalas e demais, non, a realidade do Obradoiro é a que é, punto. E, bueno, os milagros, pois, unha aí nomás, ante que máis, non? Xa nos tocou. Xa nos tocou. Sí, eu creo que pero creo que a xente sí está concienciada, porque a mensaxe incluso antes de acabar a liga será esa, non? Que isto é un extra, un añadido, un premio ao bo traballo, pero que non é a realidade do que é, bueno, pues por datos objetivos o que ten que ser Obradoiro, non? E encima se estás avisando que vas rebaixar o presuposto, o teu corpo técnico xa está renovando antes de que acabe a liga, tamén a baixa sabendo que ven por diante, pois di moito, non? Do que vai ser o Obradoiro a partir de agora. E outra vez, supoño que o equipo irá ás apostas, como fixo este ano. Este ano as apostas saíron ben, pero as apostas podenche sair mal. Entón, bueno, estás xogándote tamén a eso. O que nos debe dar confianza, bueno, pues que segue o corpo técnico, que segue José Luis Mateo, que creo que neste sentido tamén foi clave para todo o Obradoiro deste ano. Creo que deu estabilidade tanto o que é o día a día do equipo deportivamente como institucional. Tamén creceu moito o club ao redor do que trouxo el, ou da experiencia que tamén trouxo el. E a partir de agora, creo que tamén a realidade vai ser máis parecida ao do ano pasado que a da esta. E creo que a xente está concienciada. O que pasa que aquí somos moitos de ver as cousas ao branca ou negro. Entonces, ao principio, cando se non vai as cousas tan rodadas como este ano, vai haber nerviosismo, lógico. Pero creo que a seguridade de ter esas pezas claves dentro do clube van dar a estabilidade suficiente para que ninguén se volva tolo, nin empece a facer cousas raras. Creo eu, Hai que ter os pés no chan. Sí, eu estou de acordo con Cristina, non? Eu entendo que, por exemplo, a mellor fixaxe do Obradoiro a tempada pasada é a do director deportivo de José Luis Mateo, porque ela reflectiu perfectamente todo o cambio que hubo no clube en moitísimos aspectos, e os mellores fichajes da tempada que comeza, eu entendo que xa están feitos, non? Que son os do cuerpo técnico. Para min non é corporativismo, non? Desde a miña opinión, eles son os grandes responsables da campaña que fixo o Obradoiro, da que aconteceu hai 2 tempadas e hai 3 tempadas, non? Entón, nesse sentido, temos que estar todos moi tranquilos, non? Agora, hai que confeccionar un equipo. Bueno, han demostrado sobradamente que con poucos cartos, con pouco diñeiro, son capaces de conquerir estes xogadores que se van a adaptar a esos métodos de xogo, a esos métodos de trabajo, a compromiso. O sea, non van fichar só os xogadores que tiren ben, que bloqueen ben e demais, non. Hai un traballo previo de coñecemento do xogador que é clave para garantizar o éxito do Obradoiro, non. Entón, se o fixeron ben estas 3 tempadas, non temos por que albergar a máis mínima dúbida de que esta vai ser o mismo, non. Pois agora queda, como dicían por aí nas redes sociais, algún afeccionado que lía por aí, que o Obradoiro era un pouco un descubridor de talentos. Este ano as apostas saíron tan ben que virán pescar aquí a uns cantos, quedaránnos 3 ou 4, non sei, quédanos un verán de incertidume, non? Sobre todo miro para Cristina porque vai estar... Non sabe meter as vacacións e que xa de todo equipo feito cando volven a agosto. Soando nomes por aí. Sí, non, a mí non me gusta nada, xa recoñezo. A quen lle gusta, ten outro sentido do periodismo, pero a mí non me gusta nada. Prefiro outras cousas. Pero si, además avisan de que vai ser un verano largo e que hai que ter paciencia, porque, bueno, comentábamos na entrevista que publicábamos hoxe, pues, que hai xogadores que agora mesmo non
te van fichar por moito que lle ofrezas, que van esperar pues, Sí. a outras cousas, incluso eles van ir en suyo a Las Vegas, a Liga de Verano, van a estar mirando outro tipo de condicionantes, poden ofrecer outras cousas, pero claro, non, hoxe en día hai moita competencia tamén, e, bueno, pues, vai ser moi complicado. Ojalá, pues, en agosto este feito, pero me dá a mí que non. E como dicía Mozan, a rebaixa dos cartos e todo tamén, ao final, tamén é un condicionante para facer É o un gran plantel. condicionante, O principal. Claro, é que... É que é moi fácil ofrecer e logo non pagar, como fan outros, Claro, pero... Claro, e a verdade é que tamén, nese senso, pois hai que felicitar ao presidente, aos que realmente, bueno, o Obradoiro nestas 3 últimas tempadas, bueno, pois non ha habido ningún tipo de problema, ningún tipo de condicionante económico, non? Os xogadores saben que xogan, que puntual e religiosamente cobran, e, bueno, queres que non, hoxe en día estas cousas tamén axudan a hora de tomar decisións, entendo eu, non é todo o diñeiro, a cantidad de diñeiro, non? E despois que, bueno, xogar en SAR, penso que moitos dos xogadores que han vivido SAR ten que ser mágico, non? Estar na pista, se é para nós que estamos na grada, estar na pista de SAR ten que ser algo mágico, algo que, bueno, que sea un estímulo terrible para todos os xogadores para vir a xogar aquí, non? A ver se vai a ter Moncho Mateo agora así unha lista tremenda de xogadores que queren vir, que se veñen ofrecer xa. Que non te quepa a menor dúbida que haberá xogadores, que quedan Están chamando a porta segura. Están que aí, quedan xogar no Obradoiro, moitos, non? Sin ningún tipo de dúbidas, Pois haberá que facer criba, a ver con quen nos quedamos. Home, eu creo que de momento se seguen os 3 que están xa pues, fichados, non hai ningún problema, ninguna, bueno, pues, que veña ninguén a quitalos por eles. por temas económicos, pues, eu creo que tamén xa é unha boa base, non? Porque son 3 xogadores que teñen perfectamente asimilado que é o Obradoiro, temos un emblema xa do club, como é o propio Corbacho, non? Que esa, pues, aglutina moitas cousas tamén, e dos traballadores que creo que tamén poderían estar en calquer equipo da zona tamén alta, porque son dos traballadores natos, non, do baloncesto. En ese sentido, pues, tamén Pavel e Diguas. van a morte co plantamento de Moncho, non? En ese sentido, creo que esa é unha boa base tamén se non pasa nada raro, e os que podamos ir engadindo tamén deste ano, pues, creo que é unha boa base. E sendo prácticos, se veñen a por algún, pues que deixen moitos cartos. Pois, efectivamente. Que porque así... Moitísimos que fan moita falta. Efectivamente. E nada, se pode ser que fichen a Iñaki, porque como decía Cristina, deixou aquí moi boas sensacións e nós queremos que cada semana dea unha rolda de prensa. Hombre, a mí tamén tengo que facer a lista, hai moitos que quero que se queden, Bueno. Imos facer campañas. Imos deixar aos que realmente tamén o fixeron estas tempadas. O ideal sería que quedaran Temos todos. que sacar moitas páxinas do periódico, Claro, imos deixar a eles que o porcentaje de acierto é total. É total tamén nos xogadores chamados a ser 11avo e 12avo da plantilla, que é fundamental, é moi importante, non? De feito, a afección quere que se queden ata os que non Claro, xogaron. é que ter o xogador número 11, número 12, como era neste tempada, no caso de Jorge e de Miki, que non dan un problema, que traballan día sí e día tamén, que están dispuestos a sacrificarse por o ben do equipo, é moi importante tamén, non é doado adiviñar aceptar con esa xente, non? E hasta en eso, bueno, pois temos a sorte de que, a sorte non, temos a xente máis que cualificada para facer un equipo dende o número 1 ao número 12, non? Vamos deixar a eles que eles saben perfectamente o que teñen que facer. Bueno, pois xa veremos a ver se algún máis repite tamén para a temporada que ven, estaremos aí pendentes, nós temonos que despedir xa, así que agradecervos moito que viñerades por aquí durante toda a temporada. Ha sido un placer toda a tempada. E bueno, a próxima vez traemos aquí algo, non sei, un champán ou algo, pero Sí. mira que sosas son, que vos despido así sen máis. Despois a época de champán se pasou, Detrás da cámara, pois Mozan, Cristina, moitísimas grazas e un saúdo, como decía, para Jacobo Rey, que tamén comezou a temporada con nós, logo por motivos laborais non pode estar aquí, así que un saúdo para el tamén. E nada, a desfrutar do verán, o que se poida, e esperemos a ver que pasa a temporada que ven. Graciñas. A vosotros.